Dígoche con total franqueza, José, creo que sabes que son unha persona sincera. Neste tempo confirmei que temos en Alfonso Rueda un gran gestor e un excelente político e excelente persona, que agora pues, tuve a suerte de conocelo máis de cerca e de falar con el máis a diario, e si que vexo que é unha persona comprometida, empática, que lle gusta o seu traballo, que se preocupa de verdad pola xente, non? Polos gallegos, independientemente da súa edad, independientemente do sector no que traballan, independientemente de todo. El preocúpase polo seu traballo e pola súa Galicia, perdón. El é un gallego comprometido coa súa terra, é un auténtico perseveiro da política, non? Levando o tema o meu sector. Non lle importa que o mar este bravo, nin que as pedras sexan peligrosas. Por Galicia xógase o tipo, e despois, pois, os resultados son os que son, fantásticos, como os percebes que temos por aquí.